O piloto de Dumbría, Víctor Senra, adxudicouse con total claridade a 33 edición do Rally de Noia, unha proba marcada fundamentalmente polas malas condicións meteorolóxicas existentes, o que aumentou a perigosidade e tamén a espectacularidade dalgún dos tramos. A chuvia caída durante a noite do venres ao sábado provocou que o asfalto estivera mollado, dándolle maior vistosidade á carreira. Esa circunstancia provocou ademais numerosas saídas de vía, aínda que ningunha de consideración. A carreira valedeira para o Campeonato Galego de Asfalto era a terceira proba puntuable do ano, despois das disputadas na Coruña e Lalín, e acabou cos 3 pilotos que actualmente lideran o campeonato en riba do podio. O vencedor foi Víctor Senra, a priori o favorito para o triunfo, con plenos de victorias nas 3 carreiras disputadas ata de agora no galego. Foi o dominador da proba de principio a fin, con 5 vitorias dos 8 treitos en competición. Por detrás dele, en segundo lugar, quedou Alberto Meira, en terceira posición Iago Camaño. En canto aos vencedores no resto de categorías, destacar a vitoria de Daniel Verdomás na Copa Volante FGA e a de Alberto Nimo, que se facía coa Copa Top Ten Pirelli. Como é habitual, o rally congregou a numeroso público, principalmente durante a xornada do sábado á tarde, que se achegou ata as diferentes estradas secundarias polas que se desenvolvía a carreira, para non perderse nada do espectáculo. A organización a cargo da escudaría Berberecho, como ven sendo costume, volveu a estar de 10, e non se produciron incidentes de consideración, cunha especial atención nas medidas de seguridade da proba, tanto para pilotos como para afeccionados.